Imos empezar, estamos case en familia y eso pues hasta incluso es gratificante. Gracias a todos por estar aquí, gracias no nome da Academia, os invitados. Vos pedir mil disculpas porque sinceramente non me encontro nada ben, levo todo o día bastante fastidiado, entón as presentacións que podía ter pensado largas e extensas, pois afortunadamente vonas facer curtas e moi breves. A idea de facer esta... A min non me gusta chamarlle homenaxe, porque creo que a Dobraxe como tal non necesita ningún tipo de homenaxe, non necesita ningún tipo de recoñecemento. Eu, antes que nada, quero dicir que falo a título absolutamente personal. Pero sí creo e sí defendo, ademais, a capa e espada, como digo aquí nun texto que despois eu supoño que moitos vos xa lestes, pero eu vou ler outra vez. Sí creo que fora de homenaxes e fora de recoñecementos, este país e esta lingua nosa, este audiovisual e moita máis xente está en absoluta débeda coa Dobraxe en Galicia. E non é unha cuestión de que haxa que pagar nada, porque seguramente tamén os que somos actores e as actrices de Dobraxe tampouco queremos que se nos pague nada, non? Seguramente somos, e así nos sentimos, persoas, e nos gusta, ademais, sentirnos persoas anónimas. Simplemente é posible que moitas veces nos sintamos doídos cando moita xente fala de nós sen saber que detrás hai enormes profesionais e xente que traballa e moi duro neste mundo da Dobraxe. Daí que a mínima algún compañeiro noso salte e ademais con absoluta razón, todo hai que dicilo. Bueno, non me quero estender moito. Eu quero dicirvos que o que imos facer aquí, en primeiro lugar, é un divertimento, por chamalo de alguna maneira, recordar que o ano pasado se cumpriron 25 anos da chegada da Dobraxe a Galicia e que o ano que ven se cumpren os 25 anos da Dobraxe en galego. 25 anos, aí é nada. E que isto hai moito tempo estaba pensado por parte da Academia como unha homenaxe, insisto, é que non se me ocorre outra palabra, pero non me gusta demasiado. Pero estaba pensado como unha homenaxe a María Romero e a Xoán Guisán. María, afortunadamente, está aquí, está con nós. Xoán, desgraciadamente, non. Como eu dicía aquí nun texto, se non fosen eles, se non fose Xoán, e se non fose María, habían ser outros, eso seguro. Alguén había traído a profesión aquí a Galicia. Pero a cuestión é que foron eles. E é un dato objetivo, máis alá do que un poida pensar con respecto ao traballo de cada un, ese dato é objetivo. A profesión veu aquí da súa mão. E continuou con moitísima máis xente, e non quero mencionar nomes porque evidentemente xa no escrito se me pasaron moitos porque non nos podo poñer a todos, pero sorprenderíades moitísimo de saber cantos nomes propios do audiovisual galego, cantos nomes propios pasaron e siguen no mundo da Dobraxe, vinculados directamente. Nomes, algún deles incluso sairá aí nas imaxes,
que imos ver. Como vos dicía, isto constará de dúas partes, unha na que recordaremos os inicios do Braxe, con imaxes, botaremos seguramente alguna risa, e unha última parte que será pois, ese recoñecemento a María e a Xoán. Entón, bueno, xa paso de lervos isto, se o quere, anda por aí, ledelo despois. Entón, vou directamente a presentarvos rápidamente. Empezando por a miña esquerda, máis que nada por a dereita non teño ninguén. Pero, Charo Pena, actriz e directora de Dobraxe, miles de horas de dirección, de traballo, miles de horas de interpretación. E digo ben, miles. Nieves Rodríguez, a filla de Xoán Guisán, María Romero, en canto escoiten falar, pois, a máis de un, esa voz sonará de moitas, moitísimas películas. Despois, María, despois, se queres, incluso nos recordas así alguna, ¿no? Que digo que incluso despois, si eso nos recordas alguna voz y alguna... Sí. ¿Eh? Sí, aparte sí. De la señora Roper. Sí, aparte de la señora Roper. Aparte de la señora Roper, ¿no? Miguel Pernas, actor, director de Dobraxe, miles y miles de horas. E moitas máis cousas, pero por lo que está aquí, por lo que nos interesa, porque é actor e director de Dobraxe, e que ten, ademais, anécdotas moi interesantes que contar. E Antonio Rubal, actor, director de Dobraxe, e que a mí me gusta definir como o home para todo, el 4, o 4x4 da Dobraxe. Incombustible. Aí está, estivo no principio, estivo nos peores momentos, estivo nos mellores, e estará per século e século. Sempre haberá un sitio para Antonio Rubal. Hasta que tenga mi edad, que yo sigo trabajando, yo claro. Sigo doblando. O sea que fíjate tú lo que te falta. Imagínate. Y bueno, pues feita esta presentación, amigo, que me parece ideal y que recordemos esos inicios. Y yo creo que María... Se a Dobraxe veo aquí, da tua mau e da mau de Juan, pues tiñas que contarnos un pouco como foi. Pues me llamo Juan. Estaba en Madrid y me dijo: necesitan a alguien que, ya que se va a inaugurar la televisión autonómica gallega, se van a necesitar actores y actrices de doblaje. Daros cuenta que digo actores y actrices de doblaje. A mí no me gusta que nos llamen dobladores. Entonces dije yo, encantada, a mi Coruña, feliz. Y aquí nos vinimos. Y enfrente de Bonilla la Vista había un local que conocía, era muy amiga de Luis Rodríguez Carballido, es el dueño del local, y allí iniciamos un doblaje curioso, porque teníamos un par de películas nada más para enseñar, para que salgan los takes, explicarles lo que eran los takes, y como no teníamos más que esas películas, pues había mujeres que doblaban a hombres en la pantalla, Y hombres que doblaban a mujeres. Y se volvía a ver, les decíamos cuál era el sistema, nos dábamos cuenta enseguida de nuestra jerga especial de doblaje, decimos, nos damos cuenta enseguida quién va a tocar el violín y quién no va a tocar el violín nunca. Eso se ve enseguida. Naturalmente, la prueba
primera, no se da pie con bola, entre los nervios, entre que aquello no se sabe qué es. Oye, tú metes en aquella boquita, tienes que meter eso allí, está hablando en inglés, pero tú tienes que decirlo en castellano. Y tal. Pero ¿cómo? Pero tienes que interpretarlo, ¿no? Entonces, se ve, no ya la sincronía y eso, que eso con el tiempo. También la sincronía se ve ya al principio si se van a tener condiciones para ello, ¿no? Y a los que no iban a, pensábamos que no iban a tocar el violín nunca, pues algunos les decíamos, mira, no, porque no vengas más, no sigas, porque llevas un mes y no avanzas nada. Ah, pero si llevo dos o tres, pues aprendo. Pues mira, no creemos que algunos se empeñaban y seguían. Y naturalmente esos no han doblado nunca. ¿Y de canta xente estamos falando? María, ¿cantos actores y actrices? Pues muchos, porque de radio iban muchos. Actores y actrices que hacían teatro gallego también fueron encantados y se nutría de eso, más bien de radio, de Radio de La Coruña, en Radio Nacional, y de actores que hacían teatro, que tenían... Es que los actores sabemos si somos actores o no enseguida. Algunos iban, pues, hombre, yo tengo una voz muy bonita, pues oye, tienes, se hacen pruebas y dicen, pero ¿cómo que no sirvo con esta voz que tengo? Pues no. Y otros con otra voz que no es bonita, ni nada, pues pueden hacer tipos, eso se... Y se nace actor y actriz y se sabe, normalmente se sabe enseguida, ¿verdad? Yo lo supe, yo creo que desde los 3 o 4 años ya recitaba poesía. Eso es una cosa que sí o que no y que ya está. ¿Y qué más quieres que te cuente? No, Juan y yo fuimos muy felices. Ya teníamos una amistad porque entonces más entrañable fue. Él ya se afincó aquí. Yo después estuve 3 o 4 meses en el estudio que abrió Luis Rodríguez Carballido. Dice, quédate, niña, porque me vas diciendo un poquillo las cosillas estas de que tú sabes, de cómo van los papelitos y cómo... Y he estado, pues el tiempo, pero luego ya me fui porque yo mi vida, mis hijos, estaba en Madrid y mi trabajo, claro, en realidad, aunque aquí trabajé también bastante. Yo hice los Roper en Madrid y aquí hice los Roper en gallego con Tuto. Con Tuto, que estaba invitado, pero que, Tuto. Bueno, no pude ir. Y alguna serie, y estuve 3 o 4 meses y después ya me fui. Me llamaron también en Santiago para una... Simplemente María. Uh-huh. Y era una cosa como de locos, porque yo cogía el tren el viernes por la noche y llegaba el sábado y entonces me lo ponían todo en doble banda. Desde las 8 de la mañana hasta las 2 y media. Y comía después. Pues un día dije yo voy a comer. Yo voy a Casavilas. Y comían Casavilas. Que todos sabéis que es Casavilas. Casavilas, estoy, bueno, entonces, que era con, era Gale, sí. El árabe, uh-huh. Aunque él dice, ya sé que me llaman el moro, pero a mí me gusta decir Gale, el árabe, bueno, y era el estudio de él, y me invitaba al Araguaney, a su, uh-huh. A su hotel, que sabéis que el Araguaney es un árbol de Venezuela, porque su mujer es venezolana, es... Se había ido su padre, la historia de inmigrante, y fueron compañeros de universidad. Él era egipcio, sí. Palestino. Ay, era egipcio. Bueno, yo creo que palestino. Para no falar de él, pues porque no. A mí me dijo que egipcio. A ver si no se aplican a la antiterrorista, claro. Empezamos a hablar. A mí me engañó. Palestino. Me dijo que era egipcio y que él ya sabía que le llamaban el moro. 18 de perfil, además. Mira, le recordamos, parece vos que recordemos a Dorase de 1982, cómo sonaban las voces en castelán, porque en aquel momento facías en castelán. Sí. Bueno, pues... Que te deslizas hacia mí a estas horas. ¿Un hombre o una sombra? Soy yo, Tiresias. ¿Qué quieres ahora, profeta de desventuras? Llego a ti para exhortarte que sigas el camino de la sensatez. ¿Qué es la sensatez? ¿Y qué mejor regalo conceden los dioses a los hombres que el de humillar con la propia mano la cabeza de los enemigos? Cuidado, Penteo,
dioses castigan a quien se obstina por la senda del error. ¿Qué error? Si mi camino es ese, todos los hombres lo siguen. Porque siempre el hombre, usando el oro y el poder, trata de ser más que otro. Los dioses permanecen al acecho largo tiempo y después destruyen al soberbio. Aún no me han destruido. Y no hay ley que un poderoso no pueda volver en favor suyo. No vayas, Penteo, o conocerás la venganza de los dioses. Yo soy de los que tienen el valor de enfrentarse al destino. No vayas, tu suerte está echada. Muy bien. Bueno, esto es Juan Guisán. A voz de Juan Guisán y a voz de Roberto Reboiro, compañero noso, absolutamente en activo. Y qué limpa que tiene ahí a voz. Una de las cosas que más me llamó la atención a mí, como doblando en castellano, no teníais acento ninguno en absoluto en gallego, no tenían acento. Porque nosotros tenemos acento gallego, los gallegos, claro. Y yo decía, yo me pasmaba y después decía yo, si a mí me pasó lo mismo. Yo cuando me fui de La Coruña a Madrid, tuve que luchar un poco con el acento. Porque si no, enseguida decían, se le nota la... Mira, después, si queredes, falamos también de acento y de una época na dobraxe, onde se fixo cine también. Y se fixo, bueno, una época... da que non vamos entrar en moitas profundidades, porque en unha época onde houve unha folga en Madrid, e, bueno, todas esas cousas, non? Pero, digamos que este foi un pouco os inicios, fixéronse, pois, algunhas películas en castelán, algún dibuixo animado, creo, tamén en castelán, e prácticamente de aí, de moi pouquiñas cousas, pasouse xa o nacemento da TVG, e onde realmente aí, pois, xa se empezou coa dobraxe en galego. E digamos que aí abriéronse dúas maneiras, dúas formas, dúas vías un pouco de acceder á profesión, que eran os que estábamos un pouco, pois, seguíamos un pouco a escola de Juan, os seus cursos, e aquí estamos, pois, un pouco Miguel e eu representando un pouco esa parte, e Charo Antonio Rubal, que naceron un pouco o amparo de K2000, chamábase Imaxe Galega, é verdad, Imaxe Galega, entón, oi, pois, se vos parece, contádenos un pouco como foi esa... Pois... Colle. Bueno, igual se escolta xa, sí. No, colle. O noso acceso á profesión foi, no meu caso, penso que no de Toni tamén, no de Toni Rubal, pero xa vos contará el despois, no ano 85. É dicir, eu sí que nós non temos que ver, digamos, co nacemento do que está falando María Romero, a que eu non teño gusto de coñecer, é a primeira vez que vexo, nin Juan Guisán. Nacemos unha empresa vasca, que alá non sei como se chamaba, pero aquí chamouse Imaxe Galega, un bonito nome, digo porque a maior parte dos nomes das empresas son de morrer, espantosos. Fixeron unha selección, teño que dicir tamén que foi unha das poucas seleccións onde houve criterio lingüístico. Éramos todos moi novos, polo menos moi novos. A maior parte da xente éramos, pois, estudantes ou xente que... De todos os tipos. Colleron a un montón de persoas, creo recordar, non sei se se acorda Rubal, chamamos Rubi, que éramos, penso que 170. Deronos un curso intensivo, ao longo do cal foron quedando 70 persoas. Esas 70 persoas estivemos un ano e medio prácticamente traballando. A escola que tivemos foi moi boa. Oxe non é a homenaxe a esa escola, pero temos que dicir que realmente era moi boa. A min, por exemplo, ensinoume a doblar unha persona que está agora en activo, non saberedes o seu nome, pero dobra moito, é moi boa dobradora, chamase Marta García. Aquí temos un especialista en dobraxe, que é o Xío Couto, que posiblemente sí que saiba que cousas dobra Marta, porque é realmente unha boa profesional. Di que non. Bueno, tamén nos aprendeu moitas cousas Daniel Dicenta, xente de Barcelona e do País Vasco, bueno, nomes que non veñen agora ao conto, pero son pouco coñecidos, pero verdadeiros, Claudio Fernández, auténticos profesionais, xente moi, moi boa, que nos ensinaron, pois, desde o respeto pola profesión. A primeira cousa que recordo que dixo Marta García, o primeiro día que estivemos con ela, foi: por moi ben que o fagades, nunca seredes imprescindibles.
Parece unha perogrullada, pero sí, é unha aprendizaxe fundamental. As primeiras dobraxes que fixemos son como constituíron en nós, penso que un bo espírito crítico, porque curiosamente xa veredes como non temos ninguna vergonza de ver o que aquí se poña. Non temos vergonza. Os actores de dobraxe somos desvergonzados. Tanto nos ten, é dicir, pois mira que malo facía aí. Pois agora xa o fago mellor o que sexa, non. Hai dúas cousas que son fundamentais. Unha, non ter vergonza, asumir que se pode mellorar e que tal. E outra cousa moi importante foi aprender a que os compañeiros correxisen os erros que se tiñan no atril. Eso, eu hasta moitos anos despois non me decatei do importante que era a ser consciente de que calquera compañeiro que estaba actuando nese momento como director de dobraxe tiña a facultade de corrixir o que el consideraba que non estabas facendo ben. Ainda malia que ti non estiveras de acordo en nada con él, era o sentimento era el neste momento é o director, el é o que manda na sala, el é o que corrixe. É moi importante isto, porque, por exemplo, é un problema que a veces aparece no audiovisual, o doimento pola corrección, da que carecemos absolutamente os actores de dobraxe. Pois estamos afeitos á corrección. Despois, en canto ao traballo, bueno, as imaxes e o son van falar por si mesmos. Pero xa digo, mirámolo todo con moi bos ollos. Pois mirémolo con bos ollos. A calidade non é moi alá, pero... Bueno, pues desa época e dun dos vosos traballos máis recoñecidos e que, bueno, no seu momento creo que estabades e creo que ahora tedes que seguir estando orgullosos, foi a versión galega de Foise co vento de 1985 que non era para a televisión galega, era para a televisión española en Galicia. Bueno, pues recordamos ese... Así é. Se ven con ese xabón se non quere que o lave eu mesma. Os pantalóns metollos nesta caldeira de auga fervendo. Todo o exército confederado ten o mesmo mal. Piollos e disentería. Trata dun xeito humillante, señor Kennedy. Estaría moito máis humillada se el lle pegase os seus piollos. Venga, Cobo. Deixe tranquilo, señor, que está cansado e tenza. Non se preocupe, señora. Alédame ver un cativo. Esa é un mociño. Se a guerra dura 2 anos máis, xa podería loitar connosco na Lexión Co. Estivo vostede na Lexión? Sí, señora. Daquela debe coñecer vostede o meu home, o comandante Wills. Pois claro que sí, señora. Fixeron o prisioneiro en Spotsylvania, penso. Prisioneiro? Oh, meu Deus, entón non está... Oh, meu pobre Ashley está prisioneiro. Melanie! Xa vou, Escarlata. Veña, vou. Déxemo, señora, somos vos amigos. Gracias. Traballo como a unha escrava día e noite para termos comida con que nos manter e ti darlle a eses corvos famentos. Mellor sería ter unha praga de langostas. Non me rifes, Escarlata, por favor. Acaban de dicirme que Ashley está prisioneiro. ¿Ashley prisioneiro? Sí, é o mellor. Se vive, está ben, anda por eses camiños do norte e quen sabe se calquera muller do norte lle dá parte da súa comida e o axude a voltar á súa casa onde a min. Iso espero, Melanie. Señorita Escarlata. Señorita Escarlata, quería ter unha conversa co seu pai, pero coido que non... O mellor vallo eu son a que leva a familia. Pois é que... que quixera declararme a señorita Selin. Quere dicir Frank Kennedy que aínda non se lle declarou cos anos que leva agardando. Pois eu, é verdade que son máis bello que ela. Vaite, que non teño un can nestes momentos. Que non ten estes días? Escarlata, se o amor é o que lle interesa, estea segura de que a súa irmá terá sorte niso. Irei onde sexa preciso e montarei un negocio, se me acepta. En canto volva a ter algo, xa poderemos... Está ben, Frank, responderélle por meu pai. Pode declarárselle. Moitas gracias. Gracias, señorita Escarlata. Bueno, 1985 foi ese covento. Hai unhas sincronías nos movimentos, pero non son culpa deles, son culpa do volcado, da captura que se fixo, que as bocas non van moi sincrónicas. A min casi me gusta máis esa dobraxe de hai casi 30 anos que a de agora. Non había aquí. A de agora en xeral. Tamén desa época, evidentemente, e de 1985,
son cousas como esta, ¿no? Importache realmente Suelen? O teu home está a morrer e ti andas de paseo por aí adiante. Suelen estivo mala. Mala? Ou borracha? Cando saínda consulta do doutor Herbi fun tomar unha copa. Os nervos. Non lembro nada ata que despertei no aeroporto. Xota R tiña razón. Elvi non che fixo ben ningún. Debes volver a ese sanatorio. Tony, ¿puedes coger la bala? Sí. Xa está. Acabas de facer moi feliz a policía. Mamá, segues aí? Papá, a boa necesítate moito. Ben, dille que vou coller un avión que chegará aí mañá ás 6 da mañá. Quitamos de unha bala. A segunda bala parece estar moi preto da médula. Para quitarla será unha operación moi, moi delicada. A Ewing Boyle foi a miña vida, El. E J.R. pode estar a morrer por ela. A compañía non vale a miña familia. Quero a Bobby na casa. A pesar do que lle coste a Ewing Boyle, Jock non me outro principal sospeitoso do atentado contra J.R. Desde logo teño motivos da bordo. Se hai alguén que mereza uns tiros, é J.R. Mamá, como está? Está moi feble. O doutor dixo só uns minutos. Señor Ewing, temos que saber unha cousa. Quen lle disparou, señor Ewing? Despois vemos Magnum. Magnum. Por qué esa, de onde saía esa historia de berrar nos títulos así? Pero porque había moita música. Había moita música e aparte como non se entendía, claro, pois nós non estamos afeitos a escoitar o galego e tal, pero non estamos afeitos a ler o galego. Entonces decía Magnum e había que decir Magnum para que se entendese. La moda é un actor que ya se ha muerto. Rafael Sánchez, que él dirigía Dallas y dirigía Magnum y dirigía eso, y entonces él decía eso con ese, y ya se quedó de moda, ya todo el mundo decía. Sí, porque bueno, porque los 80 aquí, fueron unos años muy difíciles. Porque en bueno, aquí en Dallas Ananda Española ainda se cortaba un poco a hora de decir o título, sí. ¿No? Ainda se cortaba, pero por ejemplo, escoitamos, y esto me parece que no, é a versión Jonathan de agora. Jonathan Higgins, no niño de Robin. Luther King, detective de San Luis. Outro máis. ¡Nancy! ¡Nancy! ¡Nancy, para un momento! ¡Cuidado, Luther! Bueno, esta é a versión que se fixo agora. Sí, hai 2 anos. Pero creo que a versión do ano 85 berrabas igual. Ou máis. Ou máis, se cadra, eh. Sí, eu creo que carrerillo desde a porta do estudio o micrófono. Hai unha anécdota que eu oí unha vez, porque me contaches ti, e que me gustaría que contaras aquí de como lle poñen a voz de Magnum. Ah, sí, ese foi moi curioso. Resulta que eu por aquela época, os 80, foron uns anos moi complicados, fixera un spot para autopistas de Galicia, que, bueno, eu iba conduciendo nun coche na ponte de Rande, e decía yo autopistas e tal, claro, era eu en persoa e coa miña voz. E hubo quen non me coñecía, por eso que somos voces anónimas, non? E eso daquela que non era tanto, porque polo menos no teatro se me veía con voz e con presencia, non? E hubo alguén, un técnico concretamente dun estudio do Brasil, que non me coñecía, que fixo o seguinte comentario: vin outro día o spot de autopistas
E o tipo que sale aí puxéronlle a voz de Magnum e non lle vai un carallo. É dicir que a identificación corpo e voz... É curioso, eh? Non, decir, non lle vai un carallo, puxéronlle a voz de Magnum. Non? E é curioso co que falábamos antes, bueno, antes a partir da mañá e todo isto sobre o galego e, bueno, que logo falaremos máis, supoño, se cadra, pero hai un par de meses encontreime cunha persoa de sobre 30 anos, 20 tantos, 30, unha xeración que merendaba con Magnum. Merendaba con Magnum, a nocilla e o que fose, e entonces quedáballe, vamos, que aínda se acordan, recordan a miña voz, coñéceme de feito moitos taxistas, camareiros, dependentes de tendas, recoñecen aínda a voz, esa voz, esa voz, digo, é o Magnum, ah, sí, chaca. Pois díxome outro día un rapaz unha cousa ben interesante, un rapaz de Ferrol, el non era de familia galego falante, polo tanto, na súa casa non falaban galego, e no seu entorno do centro de Ferrol, pois tampouco. Pero, el, claro, en BUP examinábase de galego, e aprobou o galego porque, de repente, diante do papel, nas preguntas, pensaba el, como diría isto Magnum? Entón, todas as respostas foi aprobando o galego de BUP grazas a Magnum. O sea, normalización lingüística, e aprobar exames en galego. Bueno, parece vos que sigamos recordando cousas ou... Bueno, se vos ocorren cousas, comento. Hai unha anécdota que Miguel seguramente non contará por modestia, pero que lle pasou con Tosar, que a podo contar eu por ti, que nunha comida na que estaban Miguel e Luis Tosar, a quen non imos descubrir agora, o camarero, a quen recoñeceu foi a Miguel e con quen estaban patabra con Miguel, non? Ah, sí, Tosar, sí, pero a mí o que me guste. Sí, este é dos luns ao sol, pero eu quero falar con Magno. Que ibas a dicir, Char? Quería comentar sobre o tema lingüístico, por exemplo, que ali antes vimos un cachiño de un anaco de Foi ese covento, da primeira versión da do 85. Quería comentar, porque escoitamos un cachiño, escoitastes a Nani, que a facía Dorotea, que foi a directora da película. Daquela xa se dera unha controversia, digo para os interesados no idioma que esteades por aquí, que pasou o que contou antes a anécdota que contou, penso que foi Eduardo Galán. A produtora non atopou a versión en inglés de Foi ese covento. Non deron atopado a versión inglesa. Entón, tivemos, desgraciadamente, que facer unha versión sobre a dobraxe en castelán. Digo desgraciadamente non porque estivera mal, senón porque, bueno, xa sabe desas dobraxes de antes, que había todo como moi afectado, e todo era unha cosa así un pouco, xa lle chega a película, entón, non sabes, era un poquinho tal. E na versión original, se recordades algún de vos que a vira, a Nani, a negra, está dobrada con acento cubano. Non sei se vos dá de catades, pero é que fala así, señorita Calata, todo o tempo. Bueno, pois xa daquela estiveran os lingüistas debatendo durante un tempo se poñerlle ese acento ou non, e chegaran á conclusión de que non tiñan a versión original. E efectivamente iban ben encamiñados, porque dicían que o non ten a versión original, non sabían cal era o original. É que sería algo moi irrespetuoso poñerlle un acento que non tiña na versión original. O certo é que na versión original, bueno, aquí temos ao director, ademais da segunda vez que se dobrou, que é Xerardo Couto, penso que ela ten acento, bueno, acento... Non sei se vou dicir algo incorrecto. Acento... non sei como... Sureño. Vamos a chamar sureño dos que tiñan os negros sureños. Non tiña un acento cubano, polo tanto foi un bo acerto pola parte dos lingüistas naquel momento decidir non poñerlle un acento cubano, porque na versión española está feito algo que non é fiel, ou sea que, como diría Ignacio Vilar, como era, que está pervertido o original, efectivamente. Bueno, pues seguimos pervertindo ou vendo perversións. E se vos parece, unha peli tamén do ano, xa un ano máis tarde, 1986, das feitas en imaxe galega, Os cabaleiros prefiren as loiras, me parece que, non? Pois, collín dous, cal queres que poña? O que non saio eu. É difícil porque sales en todos, me parece. Vaya. Señorita Lee, señorita Chou. Pensaba que en París o perderíamos de vista. Madame, son estas as persoas de quen falou? Sí, estas mesmas son. Lady Piggy, quero dicir Big Man, que agradable sorpresa. Xa o imagino.
Proceda, Pritchard. Esa persona es a señorita Lee. Señorita Lee, represento a una compañía de seguros londinense. Gracias de corazón, no me fago seguros. Fágale uno, señor Malone, seguro que lo necesita. ¿Qué significa esto? Rapariga, se devolva diadema, estoy dispuesta a esquecer este incidente. ¿Qué incidente? Permítame que lo aclare, señora. A diadema de Lady Bigman, asegurada en la miña compañía, fue roubada. ¿Roubada? ¿Qué tiene que ver con nos? Informáronos que está no seu poder, ¿eh, cierto? Por supuesto que no. Cariño, ¿por qué no deixas falar a Lorelai? Para más que falar, han a denunciar por calumnia. Díllelo. Vamos. Pues... Agardamos. No es asunto seu. Temo que sí es asunto noso, señorita. Veña, diles que no a eles, diles que... Oh, Lorelai, no me digas. Venga, vea diadema de Lady Bigman. Pues luego explique cómo es que está no seu poder. Ese digo que eso no le importa. Oh, boa explicación. Lord Bigman sabe que no la roubei. Pregúntele. Ya oficiamos, señorita. ¿Eh? Negó saber nada al respecto. He partido por el interior de África. Piggy no haría eso. Señorita Lee, ¿vai o no vai usted a devolver la diadema? Ni en sueño se devolvería. Y mi nievo quedar con ella. Eso ainda está por ver. Vamos, Pritchard. Ya comprobarán que falo en serio. Entonces, ¿cómo puede llevar ese sombrero? Tengo que hablar contigo. Ya tomé una decisión. Escucha, Lorelai, a manera más... 1986 y a voz de María Pujalte. María Pujalte. Mela Casal está por ahí también. Bueno, yo voy a decir algo, porque ya no puedo aguantar más. Adiós. Ellos son actores, yo no. Yo soy de un colectivo completamente diferente. Yo soy catedrática en la Facultad de Informática de La Coruña. A pesar de que me llamo Nieves Brisaboa, como pone aquí, ¿verdad? Que pone aquí, Nieves Brisaboa. Mucha gente que me conocía y que atopé en estas áreas, pero ti qué faste aquí, es que son filla de San Guisán. Pero ti es filla de San Guisán. Y os nomes, bueno, lo que pasa es que a mí me pasa lo mismo como pai. Nunca usamos o primero apellido. Que chaman, tendo de segundo apellido Guisán o Brisaboa, utilizar Rodríguez parece un poco, ¿verdad? Un poco inteligente, ¿no? Ben, eu quiero agradecer o primero a Academia esta homenaxe a meu pai. E quero, xa que así mo indicaron, contar algunas anécdotas ou relatar quizá unha dende unha visión familiar de alguén completamente allo a profesión o que supuso para meu pai o inicio da dobraxe en Galicia. Non es que quera facer un monólogo, pero sí quería decir dúas cousas. Meu pai foi dende a súa mocedade un actor frustrado porque veu frustrada a posibilidade de vivir do teatro, de vivir como actor, o feito de casar novo, como se casaba naquela época, ter fillos enseguida, como se tiña naquela época, fixolle ter que traballar en algo que dese suficiente diñeiro para manter unha familia que seguindo os estándares pues, do momento, ¿no? Do mesmo xeito que lle fixo emigrar a Madrid. A súa carreira como actor de teatro que se iniciou pues, con obras tan importantes para este país como Don Hamlet de Cunqueiro, no que participou na estrena con Abrés de Taramancos, por exemplo, pues, ficou pues, aí nos recordos de mocedade que nunca retornarían. Afortunadamente, a crise, digo afortunadamente para él, a crise dos 70, que o deixou sin traballo, con fillos acriados, e fixo pensar que quizá era o momento de retomar a súa actividade como actor, xa postos a morrer de fame nunha profesión que lle gustase. E empezou a traballar como actor e a iniciarse na dobraxe, na radio e en diferentes profesións. E aí, a chegada da democracia e a posible promesa de que quizáis algún día houvese televisións autonómicas como se as coñecemos, lle fixo pensar que quizáis podía ser interesante vir a Galicia para iniciar a aventura de montar unha profesión que aquí non existía, que estivese a punto, que estivese hubiese actores e actrices preparados para que cando a televisión galega arrancase, él estivese aí e hubiese un colectivo capaz de coller o reto. Entón, é certo que se non tivese vido él, con María Romero, a dos primeiros cursos, outros o terían feito, por exemplo, a empresa Bosa, pero o terían feito máis tarde. O terían feito máis tarde, se teria perdido alguna oportunidade, creo eu, visto dende fora. Eu lembro que
Silvino, un dos empresarios que empezaron o asunto, decía, o teu pai estaba tolo completamente, un optimismo fora do común. Él me decía, mira, es que vai vir a televisión galega e vamos ter que empezar a traballar. Xa está a televisión galega en Santiago, xa están empezando, xa teñen ali tal. E alá fomos, e chegamos ali a un descampado con un cartel que puña televisión galega. Non tiñan empezado as excavadoras. E o teu pai xa estaba vendo a cousa da televisión galega ali, ¿no? Creo que isto reflexa un pouco o que é optimismo vital que tiña o meu pai, a enerxía que tiña o meu pai. E creo que sí que é certo que de non ter empezado os cursos de dobrase e a dobrar películas de indios, moitas películas de indios, creo que fixéxedes, ¿no? Durante anos, durante un par de anos, por lo menos, ¿no? Antes de que empezara a dobrarse en galego, pues non teria habido un colectivo e unha profesión coa forza suficiente como para desenvolver co éxito que supuso a dobrarse en galego. Eu que sí falo galego e que sí teño un sentimento nacionalista e un sentimento de país, penso que nada serviu tanto para normalizar o galego como a dobrase. Creo que nada, ni un sino en galego, ni probablemente ninguna outra cousa da que me poda imaginar. Penso que o galego fixo que nos fogares os pais empezaron a falar galego entre sí e cos fillos. Porque despois de ver a película en galego, xa se lles quedaba o carril do galego no cerebro, ¿no? E entón empezou a haber máis galego ambiental, nos fogares. Eu estou moi contenta de que, como profesora, sí que observo que cada ano, e isto é unha mensaxe optimista que o mellor non compartides moito, sí que observo que cada ano teño máis rapaces que de xeito espontáneo falan galego nas aulas, na Universidade da Coruña, que é especialmente hostil para contra o galego. Sin embargo, penso que algo se ten andado e espero que o meu pai teña posto un grano de arena neste sentido. E esta é a primeira anécdota que quería contar á televisión e xa máis adiante contaré alguna. Perfecto. Pois seguimos, se vos parece, e, por exemplo, podemos irnos a 1989. Os Pitufos. Eso, 1989. E eu non sei, sinto, non tiño encontrado a data de unha serie para min mítica, pero Xerardo seguro que si sí sabe a data, de Aló, Aló. Non sei, porque eu non estaba en Aló, Aló. No, pero estabas... Eu non estaba, sinto. Eso facías na Coruña, eu estaba en Santiago. Eu creo que era 88-89. 88-89, eu creo que foi unha serie que a min... Se cadra o mellor María, sabes? No, María, creo que tampouco, porque eu preguntei no seu día e dixo, no, pois non sei. Aló, aló. Creo que... Bueno, pois vemos para min un exemplo de vou facer... non entro en temas agora mesmo, en temas idiomáticos, pero sí en parecíame unha serie fantástica con un reparto de voces exquisito e un traballo que a nivel artístico eu creo que hoxe non se fai, pero é unha opinión particular, claro. Eis alemán xa non vais pegar máis, veñen para aquí abaixo. En panos menores? Non, mudáronse, olla. Onde collegón esas roupas? No armario do cuarto da túa sogra. Oh. Son os disfraces dos pilotos ingleses. Ah, Pierre Jacques, vendedores de cebolas. Os meus amigos Pierre Jacques están convidados pola casa. Sí, claro, sentade por aí, meus amigos. Iso é, poñedevos ben cómodos. Iso, claro, claro, por aquí. Un bo disfraz, coronel. Terán os seus uniformes antes do posible. Iso dixo antes, senón os entregou os seus uniformes. Fusila reino. No, parredón, con escopetas. Sabes o que é un home moi compasivo? Mesmo cando di esas palabras, ten babas nos ollos. Son as malditas cebolas! Ah, George, é o meu sobrinho. É un prazer verte de novo, rapaz. Teño aquí o que querrías, tío. Ah, sí, moi ben, rapaz. Levais estes tocos libros da escola e meteo no cuarto de atrás e meteo ali. Por ti, tío, o que queiras. Este rapaz é moi ben parecido. Vos, bailáns franceses, estou vos falando. Mirade para min.
Coronel von Strom. Capitán Goering. Heil Hitler. Heil. ¿Por qué van vestidos de vendedores de cebolas? Podemos explicar. Podemos explicar. Estoy agardando. Está agardando. Intento infiltrarme en la resistencia. Yo estoy haciendo igual que él. Bueno, una serie fantástica, ¿no? Esa propia serie. Estivemos hoy hablando de esa serie, aló, aló. Una serie fantástica. Bueno, Tony, estás muy calado. Pero escucho gratamente con los compañeros. Me gustaría leeros lo que opinaba Azorín del doblaje. ¿Os apetece que os lo lea? Los puristas del cine, escribe Azorín, quisieran darnos el cine extranjero sin doblajes. Es el suyo un ideal loable, pero imposible. No podemos imaginar a un espectador en un pueblo cualquiera contemplando una película sin doblaje. En inglés, en francés, en japonés, no serviría de nada la palabra y sin embargo estaríamos oyendo, no digo escuchando, un sonsonete interminable. Los letreros pasan vertiginosos. Perderemos, entre tanto, un gesto o un incidente curioso. La voz es necesaria. El tono, las inflexiones, tienen su expresividad, su elocuencia. Necesitamos voces que comprender y nos las da el doblaje. Bueno, pues seguimos, si os parece, recordando ahora que en esta profesión, antes vos decía al principio que había muchísimos nombres propios de gente que vos sorprendería, que a lo mejor nunca pensasteis que algún día se dedicaron a doblaje, ¿no? A marxe de esas personas, hay casos bien curiosos de xente que non se dedicaba a dobraxe, pero que sí fixo dobraxe. Non sei, a ver se recoñecedes esta voz. Creo que non sabe de Xoumo fatal. Non, quedou xenial. Ai, non, que horror. Lembras, tiña ese rizos nas puntas que me quedaban fenomenal. A todo mundo lle gustaba no, moito. Non me parece. Era linda dos rizos bonitos. Era o e de súpeto, fora, chega a miña nai e xa non pero me que... máis. Que horror. Pareceme que non me van medrar nunca máis. Que horror. Ven, teño que marchar. Adeus. Vale, sei outro. Escoitade. En cantas partes se divide a cabeza. En cantas. Depende do forte que se xa martelada. Non, non entendo. Que fai? Quén é ese mangallón? Quén é? Non pasa nada, é o pai dela. Xa sabes, ten que ir con seu pai. Que é o pai? Que fan? Sabe os homes grandes que sempre van coas nais? Pois son os pais. Xa sei. Se cadra, pido a James que se xa meu pai. Pues, evidentemente era galloso, facendo a voz deste bebé, bueno, deste cativiño, en Mira quen fala, do ano María... Ah, bueno, 1900. Debe ser moito tempo porque aínda non acoplaba o micrófono. Ano 91. Bueno, antes do ano 91, eu sinto hai moitísimas cousas das que evidentemente é moi difícil conseguir copias, de feito moitas das cousas que se fixeron en Songasa no seu día, pois non están porque é unha empresa que pechou, pero a min gustaríame recordar a primeira serie que se fixera para a televisión española. Estive recordando con Charo e non dábamos, non sei se Xerardo, no. Ollo 18, Sonache, no.
Ben, fixeras unha serie para a Televisión Española, para a segunda, é un... Unha de humor, Ollo 19, era, non? Sí. Sí, é de humor. E eu sei que eso era dos de 80 e pouco. Sí. Pero, bueno, si temos imaxes de unha serie que se fixera para a Televisión Española. No ano 89. Me dijiste nada cuando fuiste a ver el rock de la cárcel con aquel Teddy Boy. Madre, eso fue hace 25 años. Y no era un Teddy Boy, solo había cogido la chaqueta de su padre y le quedaba grande. No me lo contaste. No, de acuerdo, no lo hice, porque sinceramente sabía que si te lo decía no lo volvería a ver. Y creo que actué correctamente. ¿Qué insinúas? Ah, vamos, madre. Tienes que reconocer que siempre has sido una metomentora. Escucha, Sara, toda madre ha de ser una metomentodo con sus hijas. Forma parte de sus funciones. Bueno, esta é unha serie que le va a chistir. Lo siento. Charo, la serie chamase, bueno, se pon aí despois de Henry, After Henry. Era absolutamente maravillosa, de moi pouco presuposto. Tres actrices, unha nai, unha filla, unha neta, maravillosa María Pujalte, maravillosa Pilar Martínez Ledo, que moitos de Coruña conocedes, non? Era divertidísima, moi divertida. Desgraciadamente, solo se fixeron 6 capítulos, pero tiña un guión, bueno, era morrer carrisa continuamente. Aquí este cachito non se notaba, pero verdadeiramente era boa. Recomendo vos os... Bueno, non sei se isto se pode dicir, pero os que andades por internet baixando cosas... Non se pode dicir. Non digo. Recordamos tamén 1991. Don Francisco, supoño. Coñécene, señor. Oh, o seu nome é lendario neste lugar. Ah, sí. Pois se cadra non tanto, pero nunca pasa sen unha gargallada. Vostede debe ser a irmá do señor, a fermosísima condesa española. Quen sodes? Sou un humilde servo que quere convidar a súa excelencia. Será unha honra. Pousadeiro, unha botella do mellor viño tinto e dúas pallas. Dúas pallas pro viño, claro. Sei que o cabaleiro vai visitar a Napoleón. As novas viaxan rápido. Non tanto como as boas novas. As malas chegan antes. Hoxe aquí e mañalo. Podes leválo cabalo a auga, pero non facelo beber. Tócalle. Gustaríanos que se unise a nós, pero coa diferencia social e económica parece ridículo. Ah, si, sí, botei isto en riba, é unha bagatela. Ben, coñecedes a Napoleón ou non? Boa parte. É un chiste a súa ignobreza. Somos amigos de seu irmán que está a mañar uns asuntos en España, pero este é o noso primeiro encontro co gran emperador. É o que quería saber. Tururum, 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 tum, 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 Don Francisco! É por min? Teño un pequeno problema con meu fin. Eu sigo mostrando imaxes, se non interrompides vos, se non aproveitades e contades. Digo, bueno, non sei que tempo temos. Vou aproveitar para comentar, a raíz de antes que puxeches un trociño dos pitufos, dun target, como se di agora, que é unha palabra que acabo de aprender, que son os rapaces, os nenos, tan desatendidos por esta, iba a dicir administración, vou dicir televisión, que aí os temos empantanados e sen ofrecerlles un só producto a unha hora mínimamente decente desde o meu punto de vista, que sería a tardiña. Vou contar unha anécdota para ilustrala, para ilustrar a desolación que supón que os rapaces non poidan escoitar produtos destinados para eles, que os nenos non poidan escoitar produtos destinados para eles en galego. Nunha das recentes xuntanzas de traballo que tiven como vicepresidente da asociación A Pradoga, que agrupa a case 40 actores de dobraxe de Galicia comprometidos co futuro desta profesión, e coa mesa de normalización lingüística, un dos seus directivos, nun intercambio de un rapaz novo, bastante máis novo que a min, un dos rapaces comentoume que el
chamábase a sí mesmo, a él e a súa pandilla, a Xeneración Son Goku. Sí. E ño, home, curioso. É curioso porque eu era a voz de Son Goku. E xa, non me digas. Sí. Xa, pois gracias a ti, deixei o castelán, que eu era castelán falante do centro da Coruña, entendín que se podía vivir en galego. E xa, bueno, ademais de sentirme un profesional, sentínme útil. Sentínme un axente normalizador e sentín que trouxen un ointe, un falante e un lector de galego. E un posible espectador de audiovisual galego. Se el seguirá anclado na súa historia de non coñecelo galego, por ser neno e non ter un producto en galego que ver, hoxe non teríamos un posible defensor, bueno, un posible, un real directivo da Mesa para a Normalización Lingüística, o sea, un acérrimo defensor do galego que coñeceu o galego por medio dunha serie tan sinxela como unha serie manga xaponesa que no seu época, na súa época foi un boom, como foi Son Goku. Eso, sete, oito ou dez anos despois, poderíase trasladar a Shin-chan. O fenómeno Shin-chan, aí os meus fillos son exemplo, supuxeron un estar prendados do televisor escoitando galego durante media hora ou unha hora, cousa que o profesor de galego non conseguía na clase. Iso supuxo traer moitos lectores de galego, moitos ointes de galego, moitos falantes de galego e moitos potenciais espectadores de audiovisual galego. Por iso que ese pequeno prurito de nos contribuímos a formar, creo que o debemos dicir, vos que levamos a gala defender a lingua. Eu quería comentar algo nesa dirección e tamén comentando o que decía María antes. Na primeira mesa da tarde, eu cheguei algo tarde dende Coruña, pero cheguei ao final, e había un ardente debate entre defensores e detractores do Brase. Esa é unha debate que é bella, e eu lembro na casa, hubo unha época na miña casa que non se hablaba nada máis que do Brase nas sobremesas, como o pai, e se contaba xa como o irmá ou como o meu primo, pois aquelos era monotema, solo se falaba de do Brase, e ese era un tema bello, ¿no? Se a versión original, se a do Brase e tal. Mas no contexto concreto de audiovisual o galego, pensando estrictamente en termos de galego, eu penso que ou a televisión galega dobra as películas ao galego, o público galego vai ver a televisión española con películas dobradas a español. Penso que iso é clarísimo. Entón, penso que dende as administracións e dende a normalización lingüística se debería de facer un maior esforzo por conseguir a dobrarse en galego. E isto enlaza con algo que comentou tamén a persona que estaba na mesa anterior, que se queixaba de que non había orzamento suficiente para dobrar alguna película para que se visionase no cinema, ¿no? No cine, en galego como primeira instancia. Falaba de Indiana Jones, concretamente. De última versión. Ben, non entendo como se esas películas vanse dobrar uns anos máis tarde para ser proyectadas en televisión, non se pode facer o esforzo para que se dobren en galego e se poñan xa en galego nas salas de cine comercial. Non sei se o mellor vos que estades na profesión tedes unha explicación para este fenómeno, porque bueno, estou segura máis, es que Indiana Jones vai se doblar. No, bueno, o tema é un pouco máis complexo, no, non é tan... É un problema de dereitos ou é un problema de coste de dobrase? Son distintos problemas, pero bueno, eu sinceramente tampouco creo que a non ser, eu creo que en principio tampouco nos deberá moito preocupar moito o por que non se fai, é dicir, porque sempre van a aparecer múltiples excusas e sempre van a aparecer argumentos e ademais algúns deles defendidos ou defendibles, non? Non sei se queredes... Eu personalmente penso que é pola razón que dicía antes María Liaño. Se verdadeiramente tes interese en algo, falo. Por outro lado, eu quero dicir, para tranquilidade de Ignacio Pilar, que... Ignacio está tranquilo. Xa, vexo tranquilísimo, é unha coña. Que eu penso que é totalmente factible que convivan a dobraxe a versión original, sen ningún tipo de problema. Igual que noutros países. É fora de complexos. Quero dicir que non... Que o mellor o audiovisual galego non lle vai a ben,
De verdade que non ten a culpa a dobraxe. É que a dobraxe non lle vai a ben, non é verdade tampouco que teña a culpa a proliferación de series autóctonas. De feito, a veces escoitas iso, eu penso que non é verdade. Penso que hai espacio para que convivan todas as formas de expresión en galego, simplemente. Non. O resto, eu penso que é darlle voltas a... Igual que o de que é cine galego, non sei. Penso que hai outros debates máis interesantes. O tema de por que non se dobra... Eso é verdadeiramente, solo hai unha resposta, porque desde política lingüística non teñen interese. Nada máis, é a única resposta. Se tiveran interese, faríase. Faríase, male a que os produtores non quixeran. Recordemos que en Cataluña houve unha seria oposición a que se dobrasen o galego os Harry Potter, por exemplo. O catalán, xa non se digo o galego. E, sen embargo, acabaronse dobrando. Eso é cuestión de que a administración queira. Eu insisto na miña teima particular, que é os rapaces, os nenos, que se ti creas espectadores en galego, espectadores para todo o elenco do galego, para todo o que se emita en galego, e para todo o que se programa en galego. Se o galego é anecdótico para os rapaces, non van ao cine, porque é unha anécdota. Non é algo que eles estén acostumados. Se eles están acostumados a consumir audiovisual en galego, teñen o oído e a conciencia educada e acercaránse con moita máis naturalidade a un producto feito en galego. Non haberá esas reticencias que dicía Ignacio ao principio de que es en galego, es que el galego... Claro, no. O rapaz entenderá que en galego fala todo o mundo no mundo audiovisual e que podes encontrar no cine versións en galego absolutamente recomendables, tanto en dobraxe de clásicos americanos como en producións, magníficas producións de actores e directores galegos que coñecen os rapaces e que por falar en galego non nos van despreciar, ao contrario, van a apoiálos porque falan en galego. Porque eles xa están acostumados a escutar galego, Pois parece vos que recordemos a primeira película que se dobrou a galego e que se emitiu en cine. O Pico das Viúvas. Foi a primeira película dobrada a galego. Sí, tampouco sei de que ano, pero choveu moitísimo. A señora, verdade? Sí, hola. Son a señora Doyle Cunningham. Como está? Bendita sexa, facíanos tanta falla como a chuvia na seca. Gracias. Pero, criatura, que está facendo aí sentada entre a xente da vila? Ten que sentar connosco. Claro que sí, veña comigo. Non, verá, é que... Non sexa tímida, hai sitio de sobra. Dígolle eu que veña. Desculpe, sinto. De veras, estaba cómoda. Non se trata disso. Perdón. Mantémonos afastadas dos da vila. Non nos misturamos, querida, é o costume. Polo menos para algunhas de nós. Señorita O'Hare, deixe sitio, faga o favor. Veña, sente. Esta película impresiona. Diz que na segunda metade se ve a Deus. Señorita Grub, trae aquí os bombóns. E dígame, xa está feita isto? Pois... Oh, non, espere. Que modais son estes? Señora Grub, esta é a señorita O'Hare. Un pouco miña xolla, pero non hai queixa dela. Como está? Ah, señorita Grub, por que me tenta así, é como un demo disfrazado? Collo, non collo, este... Ah. Despois na casa, preséntolle o resto das damas. Despois da película, imos tomalote xuntas. A ver, que lle estaba preguntando? Oh, sí, afixos a isto. Iso creo. Ao principio resultou algo confuso. O ritmo é tan diferente en Irlanda, pero empezo a collerlle o tranganillo. Así que, despois de todo, non é inglesa. Como di? Quero dicir que semella máis ben americana, non é? Señor, tanto se nota. Pois sí, me trelle en América. En Washington. Meu pai era o agregado militar da embaixada. Oh, da embaixada. Unha película de Filmax, que comprou Filmax e que
e que, bueno, foi a primeira película de dobrase en galego e despois pois viñeron moitas máis. Antes de que se pase moito tempo, a min é que me gustaría poñer unha cousa, porque creo que aparte de Xoán Guisán hai máis xente que se foi quedando un pouco no camiño, e a min, bueno, sin poñerse melodramáticos ni nada deso, pero si me gustaría ter un pequeno recordo para xente como Chalín, como Xoán Bravo ou como Fernando Lino. E, bueno, pues, non sei, se vos parece un pouco a maneira de homenaxe, ou por decirlo de alguma maneira, recordamos a ese gran cabaleiro que se chamaba Chalín, pai de Gonzalo Uriarte, por outra parte. No, este... ese son eu berrando. Ese son eu berrando novamente. Ese... Nick, que estás bien? ¿Qué? Se ha jorobado el clímax. Ah, está bien, está bien. Oh. Vaya. Esto nunca me pasaba antes, Dani. No importa. He visto este Slater 6 veces, pero me he preocupado. ¿Sabes? La última de Jack Slater se estrena este fin de semana. Como si no lo supiera. Mataron a su primo segundo. ¡Grave error! Jack Slater 4. Voy a comprobar la copia esta noche, a medianoche. Estaré solo. Y... podría arreglarlo para que te dejaran entrar. O sea, en fin, si eso te apetece. ¿Verla antes del estreno? Sí. ¿A quién tengo que matar? A nadie. Todo lo que has de hacer es irte a clase. Si te das prisa, solo llegarás 4 horas tarde. Bueno, a voz tamén de María Pujalte e de María Pujalte, a actriz, facendo maravillosamente ben os nenos. E xa que o tiñamos ao lado, vamos a ver a Miguel berrando. Tengo al ayuntamiento mordiéndome los huevos por ese avión que estrellaste. Y a la alcaldesa montando desfiles en mi túnel de Lincoln por aquello que armaste en la playa. Todo el mundo oye saber qué pasa, qué sucede, qué sucederá. Me he explicado claramente. Solo cumplo con mi trabajo. Le has dado a este departamento la peor reputación del condado. Y ahora tengo a la Cámara de Comercio haciendo viruetas. Rat Clyde, tú estás de servicio con el gato animado. Hola, muñeca. Luego me daré un baño antipulgas. ¿Te apuntas? Vuélveme a tocar bola de pelo y te juro que... Espera, puedo demostrar que esto es una peli. ¿Quién diablos eres tú? Mira allí, hay un gato de dibujos. Es normal que vuelva a estar de servicio. Solo le suspendieron por 1 mes. ¡Sí, cállate! Escucha lo que estoy diciendo. Un gato de dibujos acaba de entrar en el recinto. ¡Yuhu! Y mañana volverá a hacerlo. ¿A dónde quieres llegar? Ese gato es uno de los mejores hombres que tengo. Sí. ¿Quién es este mocoso y por qué sonríe de ese modo? Me encanta su forma de pelearse, sabiendo lo que sienten el uno por el otro. Relátame, ¿qué siento yo por este estrafalario saco de cagarrutas? Es su mejor amigo. Después de que su mujer le dejara por el enano del circo y Jack dijera a todos que la llevó a Nueva Inglaterra a la clínica para la difteria. Cuando volvió, usted dijo... Me has salvado de la humillación pública, Jack. Eres mi mejor amigo. Me prometiste que no lo dirías. No lo hice. ¿Y cómo es que él lo sabe? Jack Slater 1. ¿Qué tienen que ver los unos con esto? Bueno, levara moitísimo tempo facer esa... levara moito tempo. Creo que nos de tempo vamos fatal, ¿no? Sí, ¿no? Yo quisiera que en lembranza de Juan, que a Academia encargoume que fixera un para o anuario, un obituario. Bueno, pues, si queredes, pues como conta anécdotas e tal, e a curtiño podo ler a continuación, que chamase O elefante babar, en memoria de Xa Rodríguez Guisán. E empezo cuns versos del, porque tamén escribía poemas. E ser sencillo relatando historias, e ser honesto confesando lacras, e ser risueño al derramar sonrisas,
y ser piadoso a tropezar con lágrimas. Aló van dúas semanas en Juan e son moitos os recordos, uns propios, outros compartidos cos compañeiros de profesión. Por suposto que sí, me lo creo. Só ti podes facer ese personaxe, díxenlle cando me comentou que el quería dobrar o elefante Babar, protagonista dunha serie de animación francesa. Un elefante de traxe e sombreiro, e moi rosmón, como Juan. Porque Juan era moi rosmón, pero tamén tiña moito de elefante. Como os elefantes en África, Juan viaxou coa súa familia moitos quilómetros na procura da auga. Encontrouna e tempo despois recorreu a sabana de volta e ofreceu-nos esa auga convertida en pan. O pan que aínda nos sustenta a moitos. Foi cando o coñecín. Corría o ano 1982 e ele apareceu na Coruña coa entrañable María Romero. E aquel señor con pinta de charro mexicano levaba gravado na súa fronte o I have a dream que pronunciara Martin Luther King. E o soño tornouse realidade e naceu unha profesión moito antes de saberse da existencia da TVG. E teimudo como sempre foi, conseguiu presentar no Festival de Cine de Carballiño do ano 84 a primeira dobraxe en galego, o primeiro capítulo de Os gozos e as sombras de Torrente Ballester. E usou traducir, mesmo o galego, a Calderón, A vida e soño, con don Luis Iglesias de Souza. E xa escribía poemas. E como a todos os elefantes de todas as partes, Juan destruía cacharrerías. Era pouco presentable nos círculos estirados da administración, pero da súa boca sempiternamente aberta sempre afloraba a verdade a caldeiros. Nunca a soubo calar e inventaba técnicas insospeitadas de dobraxe. Recordo o maravilloso manexo da súa dentadura postiza. Se o vello que dobraba era moi vello, sacaba. Se non o era tanto, dobraba-o con ela posta. E mesmo a dentadura acababa por perderse na sala de grabación. Porque era tremendamente despistado. Creo que memoria de elefante non tiña, ou se cadra así, para as cousas fundamentais, como os elefantes. Que ben o pasábamos cando contaba aquela anécdota de que semanas despois de estar casado e con vivenda propia, acababa na casa dos pais á hora do xantar e a nai dicíalle: pero Juan, que haces aquí? Non recuerdas que estás casado? Teimudo e rosmón. Que mal levou os primeiros controis lingüísticos da TVG, tan mal que lle produciron unha psoriase pertinaz. Juan, a calidade da lingua é moi importante para o país, dicía eu. Sí, pero non podemos esquecer a alma, respondía el. E tiña razón. Ainda é hoxe o día no que falta alma nas dobraxes que facemos, ainda que sexan correctas lingüísticamente falando. Vuelvo a sus palabras. E aunque se sepa que vales, puede que por el aquel de que el que manda es muy de él, con lo reparto se meta, proclamará que no veta, pero te quita el papel. E os elefantes, grandes como son, deben ter tamén un gran corazón. Eu tiven a sorte de compartir con Juan Guisán o seu derradeiro traballo relacionado coa dobraxe. Foi un curso que demos o ano pasado en Estudio 1 TV. Juan xa estaba xubilado, pero Titina, a musa compañeira de todos os seus días, levaba xa un tempo moi enferma. Non coñecía e non se valía por si mesma, en todo dependía do seu home e os fillos. E recordo aquela tenrura, aquela dozura con que trataba a súa neniña noutrora gran muller. E recordo aquelas vaguas de impotencia con que Juan falaba dela, aquel inmenso amor celebrado con amargas gotas de auga. A esas vaguas quero unir as miñas, Juan, porque xa non estás, e porque che debo moito, e moito te apreciei sempre, e porque tenemos que hablar de muchas cosas, compañero del alma, compañero. E si todo, palabras de Juan, se reduce a ser polvo nuevamente, y los cuerpos solo tierra, seamos ambos la simiente, que engendrando un árbol nuevo dirá fruto, sombra y flor. Que sus hojas se acaricien, que sea albergue de 100 nidos, que las brisas y las ramas, concertando sus sonidos, canten que entre las raíces, aleluya, está el amor. Supoño que al final, las tuas vaguas y las miñas nuevamente quedarán confundidas en la lluvia de este país, muchas veces cruel, coseus. Hasta siempre, mestre. Pois eu creo que xa para rematar, se vos parece, pois bueno, a Academia va querer ter un pequeno detalle, un recordo con Xoán Guisán e con María Romero,
E como tampouco temos que terminar isto así con baixón, temos que acabar arriba como as boas películas, as secuencias teñen que acabar todas arriba, pois, salvo, bueno, despois das palabras que irades sí. dicir, temos que ver un, se vos apetece, un sketch que dura 2 minutos, sketch mítico na historia da dobraxe. Manquiña e Morris, e a súa visión moi personal. Manquiña e Morris, 2 actores de dobraxe. Non olvidemos, os 2. Foron. Eu quixera, para empezar a subir un pouco o tono, porque de verdad que me chegaron ao corazón as túas palabras, e efectivamente non é de tristura, ainda que tamén, sino de alegría, quero contar unha anécdota do meu pai que tamén describe moito a súa personalidade. Nos primeiros anos tiñan que peregrinar a Madrid para conseguir películas de vaqueros para dobrar aquí. Nuna destas viaxes, alá foron Silvino, o empresario, e el para tentar conseguir o asunto. E o meu pai, xa sabedes que daquela fumaba e que era un desastre pouco presentable nos círculos da administración, é certo. Por suposto, pola viaxe, alguna viruta do cigarro caeulle na camisa e a camisa nova posta pola miña nai iba cos correspondentes buratos. Ao chegar á televisión española en Madrid, dan o carné de identidade e lles deron unha pegatina. E o meu pai a puso tapando o burato. E dixo, e non me darías outra para tapar outro burato do outro lado. E entón entrou a falar cos administradores de ali, cos 2 pegatinas. Bueno, cando chegaron ao despacho, todos que tiñe que recibir, se di, a ver, o señor ese que tiñe aí camisa quemada. Bueno, creo que o meu pai era así, é dicir, era impresentable dende o punto de vista de etiqueta, pero remataba por caer ben a base deste extroversión e espontaneidade, que por certo sí que lle sirvió naquela ocasión para conseguir máis películas des que pensaban, porque foron ben recibidos. Entón, bueno, isto que sirve un pouco para levantar un pouco o ánimo. Muy ben. Pois entón, a Academia fai vos entrega. Bueno, pues si queredes dicir algo, María, o algo... Pues muchas gracias por este homenaje tan entrañable para mí, por ser, sobre todo, de mi tierra, de mis compañeros de trabajo. Desde que tengo 15 años estoy trabajando en esto, de actriz. Me siento muy orgullosa de esto y es el bagaje más importante de mi vida, mi trabajo. Y vosotros, que muchos no sois compañeros de Juan y de mí, porque éramos compañeros todos. Ya ni está tampoco Juan, pero a los que han venido después también, muchas gracias. Hasta siempre, amigos y compañeros. Eu solamente podo volveros a dar as grazas. Eu non son compañera vosa de profesión, inda que sí que son compatriota, compañera de país e de tribulacións. Vivo aquí, estou afincada aquí, ainda que tamén como meu pai volví a esta terra despois de ter vivido en Madrid. Agora me coñecedes, estou a voso dispor na Facultade de Informática para o que precisedes. É o único que vos podo decir, e moitas, moitísimas grazas por este homenaxe a meu pai.
Hola. Hola, ¿qué hay, Toño? Te llamas Toño, tú, ¿no? Antonio, sí. ¿Qué hay? Mira, una cosa. Te llamé porque te voy a hacer el curso y me pareció que estabas bien. Tienes un papelito aquí con este... Bueno, vas a ser este, no me acuerdo ahora cómo se llama el actor. Este tío de aquí, ¿eh? Vale, vale. ¿Qué es de vaqueros? Es de vaqueros. Y mira el timbre, porque... Sí, yo estoy seguro que sí. No te dejes impresionar por lo original, porque tú ya sabes que los americanos hablan como si estuvieran mascando chicle. Tú pasa de todo, ¿eh? Vale, vale. Ellos van como de duros, pero a mí no me gusta nada la voz del original. Métele a tú. A mí a veces me dicen, no, tú para vaqueros no. Y yo, hombre, si no me probáis... No, pasa de todo. Mari, suelta ahí el té. Y el texto es este, ¿no? A ver. Ahí tienes. Está arrestado. Exactamente. Bueno. Para ahí. Sí. Vocalízame bien, sí. Voy a intentar memorizarlo. Es esa frase. Es esa frase. Ahí tienes en pantalla. Está usted arrestado. Estaba usted arrestado. Muy bien. Galleguiño bien claro, ¿eh? Vale, que me quede bien el galleguiño porque estamos trabajando en gallego, ¿eh? Vale, entonces, vale. Lo ensayas una vez y cuando quieras lo metes. Bueno, o sea que sería, levanta el fusil, estaba usted arrestado. Exactamente, ahí. No te dejes engañar que antes de que abra el fusil, él hace... Abre la boquilla, porque los americanos abren la boquilla. Claro. No nos ayudan nada, porque este tipo de actores abren la boca cuando no la tienen que... Exactamente, entonces tú pasa mucho, vale, dejas que levante el fusil, abre la boquilla, ¿eh? Y yo... Estamos usted arrestado. ¡Grabamos! Vale. ¡Grabamos, Mariña! ¡Grabamos! Venga, con piscina que hoy voy mal de tiempo, ¿eh? Ahora, vamos. Métemelo ahí. Perdóname. Va otra vez. Confunde este actor a mí. Sí, no te... va otra vez. Ahí está. No te dejes con la boquilla, ¿eh? Sí, voy ahí. ¡Dentro! Estamos usted arrestado. A ver si me lo encajas un poquito más. Va otra vez, a ver si me lo puedes encajar un poquito más. ¿Te va largo el texto? Sí, si me lo cambiaras. Espera, métele ahí... ¿Por qué? Métele... Dile... Johnny, para quieto. ¿Eh? Johnny, para quieto. O ponte quieto. Ponte quieto. Que es más en gallego, ¿no? Johnny, ponte quieto. Una pausita, ¿no? Exactamente, Johnny. Porque el otro era... Está usted arrestado de... Johnny, ponte quieto. Una pausita, un aire y tal, ¿eh? Johnny, ponte quieto. Vale, vamos un poquito... Johnny. Ponte. Más duro. Johnny, ponte quieto. Más duro. Va. Haz un ensayito. Va. Johnny, ponte quieto. Me vale. A grabar. Johnny, ponte quieto. Niquelao. Niquelao. El actor este hizo más películas, ¿verdad? Sí, bueno, yo es que para los actores soy una cosa así. No me acuerdo mucho, no. Pero sí, yo lo vi en más películas. Sí, porque a mí la cara me suena. ¿Ves cómo te quedaba bien? Oye, ¿ves cómo te va el timbre? Claro. ¿Eh? Y ¿viste? La gente a veces habla y no sabe porque... Mira, al final me iba muy bien. No, pues a mí me gusta, como yo te he de llamar más veces para el doblaje. Porque tú, ¿cuánto tiempo llevas doblando? Yo hace 15 días que hice el cursillo. Pero no me compensa, amigo. No me compensa porque, claro, tengo que venir por las mañanas. Me pagan 3.000 pesetas convocatorias. La verdad, los teístas, ¿qué puedo ganar? 20.000 en una mañana. Casco la voz al final. Macho, llevo yo aquí desde las 8 de la mañana hasta las 2 y media. Sí. Por 30.000 pelas, ¿tú te crees que me puede compensar? Nada. Estoy aquí 6 horas y media, nada. Tirado todos los días por 6 horas. Había que pedir como en Madrid el convenio. Convenio, que nos convenga. Porque ahora estamos produciendo bien. Hombre, claro. No es como antes, que estábamos aquí y hacíamos unas películas así de vídeo, pero ahora estamos produciendo bien aquí en Galicia. Hombre, ¿cuánto tardamos? Nada, esto lo metiste muy bien. ¿Eh? Y era un tío complicado. Era complicadísimo. Bueno, me voy, ¿eh? Vamos, hasta mañana. Con lo bien que lo llevábamos. ¡Vamos! ¡Va, ven! Bueno. Bueno, pues con esto terminamos. Gracias a todos. No sé si quieres engadir, Marisela, ¿no? Pues gracias a todos por estar aquí y hasta los próximos 25 años. Muy bien, muy bien.